O bo estado das contas rebate o principal argumento esgrimido pola oposición para rexeitar os orzamentos cuxa aprobación tivo que vincularse a unha cuestión de confianza. A conta xeral arroxa un superávit de máis de 700.000 euros e un remanente de 4,5 millóns, dos cales aproximadamente 1,5 millóns poderán destinarse a gasto. O Concello de Noia pecha ese exercicio 2024 con un superávit orzamentario de máis de 700.000 euros, co cual o argumento que utilizaba a oposición nun determinado momento para dicir que ese orzamento podía levar ao Concello a incurrir en déficit orzamentario é totalmente falso, demostrouse que era mentira, porque o superávit orzamentario supera os 700.000 euros. Pero a maiores, o remanente total de tesorería supera os 4.495.000 euros e o remanente total para gastos xerais supera 1.495.000 euros. O alcalde explicou que grazas á aprobación do orzamento o Concello está ao día no pago a provedores, sen facturas pendentes do pasado exercicio e cun período medio de pago inferior a un mes. A circunstancia de que o Concello de Noia ten pagadas todas as facturas correspondentes ao exercicio 2024, veñen de rematarse o pago das facturas correspondentes a xaneiro do 2025 e estánse facendo efectivos os pagos correspondentes a febreiro do 2025. O período medio de pago a provedores está dentro do período medio legal, a cuantía pendiente con provedores para nada se parece á cuantía que existía cando nós accedemos ao goberno no ano 2016. Estes datos, insiste Freire, avalan a xestión responsable de gasto contido do seu goberno, cumprindo co principio de estabilidade orzamentaria.